As deficiencias existentes no pantalán para embarcacións profesionais en Escarabote serán subsanadas nas próximas semanas, unha vez adxudicada a actuación. Segundo explicou o alcalde Xoán Xosé Dieste, a Xunta de Galicia a través de Portos investirá nesta actuación uns 25.000 euros. Como todo sempre digo, para conseguir as cousas hai que ter tempo e paciencia. Eu creo que hemos feito unha boa labor, donde se vai, é un proxecto moito máis ambicioso do solicitado, donde vamos a abordar de maneira conxunta todo ese firme dos pantaláns para que a xente poda ter unha seguridade, para que poda exercer as súas labores de entrada, salida, carga e descarga dunha maneira segura. Eso é o que vai por diante. O que importa son os feitos e o traballo ben feito, e non aproveitarse como algúns do traballo dos demais. A obra neste porto ven a sumarse a outras xa realizadas ou a piques de iniciarse en Cabo de Cruz, como é o caso dos novos pantaláns para embarcacións menores ou para o sector mexilloeiro. Actuacións todas elas que suman un investimento total duns 9 millóns de euros por parte da Xunta. Eu creo que hemos cumplido suficientemente, ainda que hai moitas cousas por facer, e fixemos moitos arranxos no porto de Cabo de Cruz, porque tamén fixemos o vial que vai desde Subuqueiro ao Náutico, que estaba sin facer, se acabou o vial que había do Espigón Sur, se fixeron unha reforma integral e pintado dos accesos que hai no porto, e, por tanto, as inversións que vamos a facer en materia portuaria, gracias á Xunta de Galicia, pois vanse acercar aos 9 millóns de euros, entre obras fundamentales de mantemento, entre pantaláns de mariscadores, pantaláns de bateiros e pantaláns que se van a facer en Escarabote. Eso responde todo a unha promesa electoral que fixo o alcalde, unha estrategia e un cumprimento. As cousas están cumplidas, na parte do sector do mar, pois casi un ano antes, ao 100%, cos compromisos acadados das próximas eleccións municipales.